Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario de Arousa. Hoxe contamos connosco con Manuel Couceiro, presidente da Fundación Galega contra o Narcotráfico. Moi bons días, Manuel. Bos días. Moitas gracias por vir. Un placer sempre estar aquí con vos en este medio. Bueno, a Fundación creo que data do 2002, pero viña herdando un poquinho a labor que xa facía previamente a Plataforma Galega contra o Narcotráfico, que, se non me equivoco, é do ano 94. É así. Xusto, Exacto. despois da operación, en ese contexto de Operación Nécora, pois unhas persoas moi comprometidas aquí no mundo da Arousa fixeron posible pois que periodistas, sindicalistas de todos os colores, de todos os credos, pois argallaron esta bonita experiencia que é a plataforma que convertiuse despois na fundación. O mellor hai xente nova que nos está vendo que non lembra esa época dos anos 90 aquí en Arousa no tocante ao tema das drogas e do narcotráfico. Como lle contaría como era esa situación naqueles momentos? Bueno, pois que suerte, porque eso dice que son xente moza e nova, Moi non? nova. E a mocedade e a novedade sempre van xuntas, maridan moi ben. Pois foron anos moi complexos, de moita preocupación, de moitas mortes, de moita tensión. Ahora que se fala de lugares tensionados por outros temas, pois Arousa era un lugar moi tensionado naquela, non? Algo parecido que pasa hoxe en día na Andalucía, en Cataluña. Aquí, pois, dimos un salto cualitativo gracias ao compromiso de moita xente e tamén, sobre todo, as forzas e corpos do Estado, e o que se vai investindo no tema da sanidade, da prevención, do acompañamento dos toxicómanos, da xente que sufre esa lacra. Pero eran épocas pois moi difíciles, moi convulsas e de moita dor, sobre todo, non? A Fundación Galega contra o Narcotráfico sempre mira a persona que sufre, a víctima, e a familia tamén, non? E por iso todo o que facemos en prevención, en socioloxía, en torneos deportivos, en cousas de arte ou no ámbito legislativo, miramos sempre a dor das persoas, non? A nosa proposta é que a xente moza se divirta, que viva a noite, que viva o día, pero apartando dese mundo, se me permite, diabólico que é as drogas e outras malas ervas. Como diría, porque me decía que cambiou a situación, se me pode especificar un poquinho como ve a situación hoxe en día no tema do narcotráfico, que sigue habendo, pero bueno, cambiou en algún sentido? O narcotráfico, como moitas realidades da nosa vida e da antropoloxía, pois vai estar sempre aí, porque donde hai carto fácil, donde hai praceres incontrolables e donde hai éxitos rápidos, pois a xente, pois sabemos como é. Pero sí que se poden ir acotando e ir logrando pois pequenas batallas que ganemos, non? Pero é verdade que a sociedade cambiou moito aquí. Hoxe en día aquí en Galicia pois é moi difícil ver que a xente pois aplauda estos sinvergüenzas ou imaxes que todos vemos en YouTube, nas redes sociales de coches patrullas da Policía da Guardia Civil en Andalucía que teñen que escapar, que os apedrean. Aquí en Galicia eso non. O sea, o tema da sensibilización, así como, se me permite, a comparación, que xa os rapaces xa non entenden isto, pero ETA acabou con eles as forzas e do Estado, acabou a lei, acabaron os partidos políticos, pero todo acabou a sociedade de ali. A xente de ali que dixo isto non é bo. Pois aquí en Galicia a xente, na súa maior parte, que hai de todo, hai moita xente que está metida en ese mundo e o narcotráfico está aí patente e latente, pero ganouse moito en sensibilidade, ganouse moito en non reírlle as gracias a estos sinvergüenzas. E se antes unha persoa, un mozo, unha familia, pois lle gustaba codearse e dicir que era amigo, pois hoxe en día, se dices que eres amigo dun narcotraficante, pois non está ben visto. E isto, como outros temas, como nos temas da igualdade, como nos temas do machismo, eu creo que a sensibilidade e o traballo das AMPAs, da sociedade, das tutorías, dos sociólogos, dos medios como o voso, tan espléndido, eso fai moito. Vamos non colonizando, que non é colonizar, sino é transformando a mente e a sociedade. E iso a Fundación, como expresión da sociedade, creo que fixo unha gran laboura, como se di. É do que estarían máis orgullosos de ter conseguido esa sensibilización, esa... Pois eu creo que sí. E además, sobre todo, aquelas persoas e aqueles homes e mulleres que nos anos 90, aquela famosa pois manifestación dos paraguas, con sería de chuvia, que foron miles, quizás foi aquí a manifestación máis populosa e máis popular contra a droga, por iso marcou un antes e un despois. Iso é un logro de toda a sociedade, de Vilagarcía, da Arousa, de todo, dos políticos, dos sindicalistas, das AMPAs, pero a Fundación foi un canle de... Sempre ten que haber unha Celestina, sempre ten que haber unha persoa, un grupo, un voluntario que anime, que concite empatía, unidade. Eu creo que a Fundación
pois foi quen de facer todo eso e por eso, pois, bueno, ojalá que non tuveramos que existir, pero creo que temos un largo camiño de existencia. Sí, por desgracia vai seguir existindo. E xa falando de actividades máis concretas que fai a Fundación, que nos pode contar? Que actividades máis concretas facedes? Pois a Fundación fai un traballo bonito todo o ano de loita, de prevención e de sensibilización. Diríamos que empezamos o curso sempre en setembro, outubro, pois tocando o tema e a tecla da saúde e do deporte cos rapaces dos institutos de Arousa, Norte e Sur. Facemos un bonito proxecto que se chama, dentro do proxecto que temos nos, Eu Saúde, Eu Camiño, que é facer un recorrido do Camiño de Santiago, pois últimamente facémoslo desde o Vilar de Francos a la cerquiña de Padrón, 14 kilómetros, cos profesores, cos rapaces, o ano pasado eran casi 1000 alumnos e profesores. Bueno, pois é unha expresión bonita, así como hai xente que fai o camiño, pois nos facémolo desde o punto de vista do eido, digo, desde o punto de vista de que eles vexan o camiño e o deporte e o esforzo, bueno, como hábito saludable. Está máis que probado que as persoas que practican deporte, que están federados, que fan fútbol, que fan pádel, que fan lo desto, bueno, pois é máis difícil que caian, poden caer, pero é máis difícil que caian no mundo do porro, do botellón permanente. Decir, pois nos intentamos, así como intentamos tamén no Parlamento cambiar as leyes e facer propostas reales para que as leyes sean máis precisas e que os cambios legislativos estén máis adecuados aos tempos e ás demandas dos delitos, pois nós tamén traballamos co tema dos mozos. Por exemplo, con Saudarte, que temos tamén en torno ao Nadal, aquí en Vilagarcía e en Cambados. Traballamos tamén no tema do deporte, con torneos deportivos nos institutos, para que os rapaces coñezan a Fundación e además vexan que desde a Fundación, desde aparentemente esa señora que tan formal, pois intentamos que os rapaces desde pequeniño, apoiando a todos os equipos deportivos, a todos os clubs deportivos, que todos somos importantes, o sea, a familia, a tribu, todo é importante para que o mozo e a moza que se trata, pois teña resortes e teña emociones para dicir, eu non quero, eu para ser feliz, para ligar, para ter éxito non necesito nin fumarme un porro, nin tomar drogas fáciles, nin sintéticas, nin nada deso. E depois, bueno, o noso traballo tamén eclosiona en marzo coa gala, que é unha maneira de dicirlle á sociedade pois as persoas, as institucións que fixeron nese curso ou nesos anos un traballo espléndido, sea personal ou sea institucional, pois nos o premiamos e facemos desde un punto de vista pois con música, con algo cultural, tamén para que a sociedade vexa o labor e que disfrutemos tamén, sin ser orgullosos, pero disfrutemos nunha gala, como se fai en outras cousas, do labor e da xente que axuda para que conteñamos e vayamos ganando pequenas batallas no mundo do narcotráfico, o blanqueo de capitais e esa sensación de impunidade, que en Galicia mellorouse moito, pero dada a situación e dada a precariedade laboral e dada a falta de, o dicimos todos, profesores e éticos, pero a falta de valores, pois hoxe é moi fácil caer nese mundo. Efectivamente, o que me falaba antes de Andalucía, precisamente creo que é unha das diferencias con Galicia, que é moita precariedade laboral que hai ali, o que fai que moita xente caia en trapichear, en levar... E falame tamén do Parlamento, das leis, non sei que pedirían dos gobernos e dos legisladores para continuar coa loita contra o narcotráfico. Bueno, a primeira premisa sería que hai que cumplir as leyes que hai, como en todas as cousas, non? Se se cumplen as leyes, se os pais, os profesores, as policías, se os equipos administrativos cumplen as leyes, pois moitos dos problemas amortiguaríanse ou erradicaríanse. Entón, nos primeros pedimos que a jurisprudencia está aí, pero que se cumplan as leyes, non? E depois temos que, por exemplo, pois hai cousas, delitos novos que temos que, por exemplo, os petanqueiros, a xente que leva nas lanchas o tema do gasoil, pois iso hai que regularlo, porque, eu levo gasoil, pero levo gasoil para andar por o mar, non? Entón, hai que acotar, hai que, ante os novos delitos, eles sempre van por diante, o mal sempre é máis eficaz, máis efectista, entón, hai que regular todo eso. E nos, por exemplo, un tema que levamos loitado moito tempo, desde a plataforma e agora a Fundación, é o tema das fianzas ridículas e irrisorias para xente que, cando lle fan un decomiso, cando lle fan unha entrada, pois xa o que collen ali, pois unha fianza que non é nin a mitad do que acaban de collerlle, pois eso é irrisorio, non? A mellor para vos ou para mí unha fianza de 35.000 euros é insoportable, pero para eles vamos, en 24 horas. Entón, as fianzas deben ser máis serias, rigurosas, e en torno ao delito e ao tamaño
da falta que teñen, non? E despois tamén, bueno, pois hai que buscar e hai que mirar o tema da reincidencia, non? Nos pensamos que iso hai que regularlo, é dicir, unha persona que reincide, pois a mellor non debe ter tantas garantías penales ou non debe ter tanta saída ou tantos beneficios penitenciarios. O sea, hai moitas cousas, nos vimos de presentar o día 26 de xullo, que como sabedes é o Día Internacional contra o uso ilícito de drogas e estupefacientes, pois vimos de presentar na sede parlamentaria, no Congreso, ao grupo parlamentario do PSOE e do PP, por separado, claro, a ver se xuntan con outras cousas, pois para que son os que van a legislar, é dicir, pois hai moitos partidos en España, pero se PP e PSOE din que non, entonces, pero nos presentamos a todos os partidos. Aquí, por suposto, o BNG, que sempre está con nos moi atento, e sempre nos escoitan, pero claro, en Madrid e no Parlamento, pois hai que presentarlle os dous equipos e os dous grupos fortes para que empecen a andar e claro, como lle dixen hoy, se pudo facer a lei da amnistía, que era impensable, pois isto é máis fácil, isto é chupado, que se poñan de acordo o PP e PSOE e hai que nos presentamos de 20 propostas e moitas deles requiren de cambios legislativos, de cambio de Código Penal, bueno, pero como lle dixen eu con ironía e con miña retranca vasca, se fixeron posible a lei da amnistía, pois isto é chupado, isto é pan mollado. E falábame da reincidencia, efectivamente hai incluso familias que bueno, inda que un deles entre no cárcere, pois as familias siguen dedicándose enteiramente ao mismo toda a vida. Os narcos suelen decir isto de que, bueno, que eles non obligan a ninguén a consumir, ¿no? Que eles son simplemente transportistas, ¿no? De material. Claro, pero sí, eu teño moitos alumnos que me dicen eso, profe, se yo non lo hago, lo hacen outros. Bueno, pero ti non lo fagas, ¿no? A ti te gustaría que tu hermán a prostituíran? A ti te gustaría que tu hermán... Non, pois, o sea, o que é malo en sí non lle debes generalizar a outra persoa. O que é malo en sí é malo para todos. E así como os rapaces non lle gusta que lle comparen con outros, a mí non me compares con mi hermano, a mí non... Bueno, pois, non compares con outros. Ti intenta ser éticamente pois responsable. Entonces, é verdad que son transportistas, pero son transportistas de venenos. E además é unha pena, porque además eles caen, como lle digo eu, se caedes todos, caen os vosos fillos e afillados, ao final non sodes tampouco transportistas limpos, porque levades, no pecado levades a penitencia, se me permite a linguaxe religiosa, é dicir, iso é unha, digamos, demagoxia hoxe en día, non? É dicir, é como los proxenetas ou los empresarios de la noche de los clubs alternos. Por favor, a ti gustaría que tua filla estuvera en ese mundo? Pois non, a trata de mulleres é vergonzoso, é malo, e o tráfico e o transporte de drogas, eso é veneno puro, eso é maldad, non? Pero, bueno, eles teñen que xustificarse, e os cartos, pois, lavan conciencias, e o que importa aos rapaces é ter cartos, pero como os digo eu, vallle a pena, como lle explico ao alumnado, valvos a pena estar media vida na cárcel, ainda que teñades cartos. Eso é bonito. Os grandes narcos de Galicia e do mundo, ao final da súa vida, pasan a máis da mitad no cárcere. Eso, incluso egoísticamente, eso compensa. Eso é un proxecto de vida. A min, eu penso que é bonito que vos divertades, que teñades viaxes, que disfrutedes, que teñades garantías de... Pero bueno, non todo vale, non? Entón hai que explicarlles aos rapaces, porque os rapaces hoxe, pois, claro, coas redes sociales e cos iconos que a veces nos poñen, pois é fácil, bueno, e aparte, estamos nun medio audiovisual, eu penso que tamén as películas e os formatos audiovisuais deben incidir na maldade e na fealdade do narco, que o narco non é un seductor, non é un chulo guapo, non é un atractivo pícaro, non, xa sei que aos chavales lle gustan os malotes, e aos chavales lle gustan as malotas, pero nós, sin ser tampouco aquí, nós non somos fantasmas, nin somos aquí proteccionistas, pero non debemos cultivar e acentuar pois algo bo, porque además os narcos non son todos guapos, nin bonitos. Falábamos xusto diso co presidente de Renacer, hai unhas semanas, e xusto nos decía iso mismo, que as series e as películas que está tan de moda ahora mesmo facer tanta serie sobre o narcotráfico que influen moito na rapazada e que admiren a ese prototipo de persoa. Porque vas pensando que non, pero sí, a chavalada mira moito, bueno, sabedes vos, nas plataformas novas audiovisuais, en YouTube, miran moito esas... A mellor os chavales non son capaces de ver unha serie, unha película inteira, pero sí que ven retazos, trociños de películas que salen do mundo narco, e claro, eu entendo, non? Que hai libertad, por suposto, Dios me libre.
pero debían facer máis películas e máis formatos onde se vexa tamén a saúde das vítimas consecuencias. e as consecuencias de familias rotas, destrozadas, non? Porque a xente que nos estaba escoitando e que tuvo un fillo toxicómano, que tuvo un fillo que tuvo que debatirse con o mundo das drogas, entende a nosa rabia e a nosa forza contra este tema. É dicir, non é ético para min que se poña pois, el narco que produce, que máis que é mentira, porque se baixan os precios e compiten de maneira ilegal, ilícita contra o entramado legal e texido empresarial, eso non é crear riqueza. Nos pensamos na fundación, e o pensan os analistas económicos, que donde hai narcotráfico, donde hai blanqueo de capitais, donde hai empresas fantasmas, hai, ao final, ruína económica. Isto é un feito en sí, máis que obvio. E a xente que defende que o narcotráfico se acabaría se se legalizaran as drogas? Sí, pois eu tamén firmaría, ojalá, pero non queremos, porque co tabaco xa se veu. Sempre ante algo legal, sempre sale outra empresa ilegal para abaratar o precio e sempre tenemos ese problema. E además, unha cousa que non está de moda, é dicir, o que é malo en sí, o que mata en sí, a mí non me gusta que, bueno, é como un tema complicado, como xa vimos, pero para min a prostitución non é legal porque acompañe, porque sempre fora así, que unha muller, un home teña libertad, pois sí, eu son tan moderno e tan respetuoso, pois sí, pero a mí non me gustaría que miña irmán fora prostituta ou meu irmán, que vendera o seu corpo, as súas emocións, por cartos, non me parece digno eso, non me parece profilático, limpio, nin bonito, nin o ideal. Pois a mí non me gustaría que, inda que sea legal, pois que non, porque o que é malo, o sea, meterte coca, heroína, éxtasis, eso non é bo. Outra cousa é certo uso terapéutico de algunhas cousas. Bueno, eso hai que falalo, por suposto. Non se pode estar contra a evidencia científica, pero o que é malo en sí non se pode legalizar. E xa vemos aí en Centro Europa e en Ámsterdam e en Holanda, nos Países Baixos, que están recuando de maneira moi fina, porque claro, non queren, despois de tantos anos, é moi difícil decir que nos equivocamos, pero daqueles polvos, pois canta xente non perdeu a súa vida, canto artista, canto político, canto empresario, canto fillo normal perdeu a vida por ese flirteo co mundo das drogas. Entón, pensamos que non sería a solución. Que non sería a solución, pero bueno, respetamos os que pensen, e ojalá, se fora así, pero tendría que ser, en todo caso, unha acción global, porque de que vale que a Diego da Rosa diga unha cousa se todos os demais medios digan o contrario? Entón, isto é un mundo. De que vale que España se apunta ese carro do mercado legal se toda Europa di que non ao revés? Entón, nos parece que non é posible, non é viable, como se di, non é viable. E xa para ir rematando, pois gustaríame que lanzase a mensaxe que lle gustase decir, pois non sei se a sociedade ou a propia asociación, porque antes falábame de rabia, desa rabia que teñen, non sei como poden seguir adiante, vendo todo o que ven a diario. Bueno, cos anos, como todo na vida, isto é antropolóxico, é psicolóxico, cos anos faise máis relativo, máis tranquilo, máis prudente, sabe que nós non vamos nin a fundación, nin eu, nin vos vamos a cambiar o mundo, pero si podemos cambiar pequenas cousas no teu pequeno mundo. Entón, a fundación manda un mensaxe de que o narcotráfico se pode combatir, o blanco de capitales se pode controlar un pouco máis, e que nós temos que ser como esa Celestina, ou como ese psicólogo, como ese pedagogo, que sempre poñamos o acento no que nos une e nos valores que nos hermanan, e sobre todo ese anuncio para a xente moza de que use o deporte, use a noite, baile, cante, pero de maneira saudable, que é moi bonito, vivirán máis tempo, disfrutarán máis da vida, da noite, dos veranos en Galicia, que Arousa e que Vilagarcía e que Galicia sea conocida polas súas rías, polo seu marisco, polo seu traballo, polos seus emprendedores, polas mulleres empoderadas, polos políticos honrados e por AMPAs e fundacións como a nosa, e que non que non vayamos por aí, eres de Arousa, pois mucho narco, no, e mucha gente buena, e moito traballador, e moito profesor honrado. Entón, eu penso que a fundación tamén, dado o noso icono e o noso símbolo dese árbol verde, pois quere ser, non é que eu este ahora aquí contento, nin cheo de verano, pero quere ser unha expresión de saúde e de amor, que deso se trata. Isto non é cousa moralina, nin é cousa de valores especulativos, é cousa de disfrutar a vida e de vivir. Para iso as drogas non axudan. Nadie quere morrer. E as drogas e as malas ervas
matan a túa vida, a túa sexualidade, as túas emocións. Entonces, como eu digo aos rapaces eu que son cura, digo yo, cando eu era novo e tiña moza ou o que fora, eu para ser ligón ou para disfrutar a noite, eu non me fumaba un porro, ni tiña que ir colocado, ni tomar moito cubatas. E non era cura, pero hai que disfrutar co que temos e coas cousas boas. Pois con iso quedamos, Manuel. Moitísimas gracias por vir hoxe. Moitísimas gracias a vostedes por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.